Que tal, como están? Benvidos a municipalización do servizo de grúa e hora está xa máis preto. Esta mañá a xunta de goberno local decidía pedirlle a Tusa que faga un estudo sobre a viabilidade desta xestión. Xa están feitos os informes xurídicos e económicos que apoian que sexa o Concello o que se faga cargo deste servizo. Tras realizarse unha auditoría e redactarse varios informes xurídicos e técnicos, o goberno local cada vez ten máis cerca a súa promesa de municipalizar o servizo da hora e da grúa. A xunta de goberno encargoulle lleo xa Tusa que faga un estudo sobre a habilidade da xestión, unha viabilidade xa demostrada nos informes previos que falan dun servizo equilibrado e mesmo rendible. O que demostra que un servicio equilibrado, no? que dá un marxen de beneficio, certo é que todas as auditorías financieras establecen eh, proxecciones a futuro pesimistas, continuistas ou optimistas, e, en base a eso, pues, o marxen é maior, menor, ou incluso nas pesimistas podería indicar que dentro dunhos anos pudera in, entrarse incluso nunha situación de, de perdas. Non? Eu creo que un servicio que, independentemente do criterio político que haxa e, e de que non exista fan recaudatorio e de que se entenda que a medios de prestalo directamente hai que intentar millorarlo ao longo do tempo, porque eso tamén é importante, rentable, non? porque se leva prestando anos no Concello, a propia empresa, a maiores do beneficio industrial, ten que pagarlle un canon ao Concello de 8.000 euros mensuais, eso demostra que hai un, un na, na prestación do, do propio servicio. A decisión de municipalizar terá que ser aprobada primeiro polo Consello de Administración de Tusa e despois terá que ir a pleno. O alcalde agarda poder leválo canto antes, mesmo a sesión ordinaria do mes que ven. Doutra banda, a Xunta de Goberno aprobou a convocatoria de bolsas de comedor para o vindeiro curso. Por primeira vez, engádense axudas para material escolar e actividades extraescolares. O orzamento así duplicaríase 270.000 euros investidos no 2015 os 360.000 previstos para o curso 2016-2017. E hoxe tamén coñecíamos que o aparcadoiro disuasorio da Ponte Pedriña seguirá sendo de balde de momento, aínda que o goberno local tiña intención de cobrar para facilitar así a rotación de vehículos. Isto débese a que a cesión de terreos por parte de Adif non contempla ese cobro. Ainda que a intención do Concello era comezar a cobrar un euro no aparcadoiro de Ponte Pedriña para garantir a rotación de vehículos, a decisión deberá esperar por un problema administrativo e que o documento de cesión dos terreos por parte de Adif para a construcción do estacionamento disuasorio contempla a gratuidade do uso. E por iso que o Goberno local xa están conversas co Administrador de Infraestructuras Ferroviarias para modificar o acordo. Estas negociacións van en paralelo coas da Intermodal, como lles contamos o Mercores celebrarase a que agardan no Executivo Municipal se xa a derradeira reunión previa á asinatura do convenio da estación. O alcalde confirmaba hoxe que el mesmo acudirá a esa xuntanza e confía en telo convenio asinado antes das eleccións do 26 de xuño. Levamos dentro do 98 pleando pola intermodal, Somos como esos que mordemos y nos soltamos ahora, ¿entiendes? Entonces, no sé si estamos con el tema de Intermodal, que, en que teníamos que ir a acampar allí a Madrid, ¿no? Entendemos que es muy importante, eh, eh, bueno, la asuntanza de la semana que viene, que agardamos que pueda quedar definitivamente encauzado la asignatura de ese convenio que marca o horizonte de Intermodal y, sobre todo, que es muy importante para Ciudades, porque... Eh, nos deixan unha boa posición para garantizar ese horizonte, sexa co goberno actual ou sexa eh, cun goberno a futuro eh, diferente da cor política que sexa. Non? Noutra orde de cousas, o PP considera que o concurso aberto para cubrir a praza de xerente do Auditorio de Galicia é toda unha pantomima. Din os populares que Compostela Aberta está a disfrazar de proceso democrático unha elección a dedo. Tamén se mostran recelosos coa campaña de regularización fiscal dos vados. O Goberno Local xa ten en marcha o concurso para cubrir a praza da xerencia do auditorio despois de cesar o anterior responsable o pouco de comezar o mandato. Non en tanto, o PP denuncia que Compostela Berta está a disfrazar o proceso nun concurso aberto cando asegura Alejandro Sánchez Brunete tratase dunha elección a dedo. Dicho con todo o cariño, pues parece unha nova compañía de farsantes e parece... Pues, eh... Una, una comedia bufa ¿eh? Eh, y, una, y una engañifa, pues el conjunto de los ciudadanos. Vuelvo a insistir, si la ley les permite hacer un nombramiento a dedo, nosotros no vamos a discutir lo que la ley les permita, pero lo que nos parece una tomadura de pelo es que se intente disfrazar de objetividad lo que es un proceso claramente subjetivo. Non se fía tampouco o PP da campaña de regularización fiscal dos vados despois de coñecer que varios propietarios de vivendas unifamiliares e de adosados veñen de recibir requerimentos. Sánchez Brunete dubida de que nestes casos exista un aproveitamento do dominio público. En este tipo de, de, de urbanizaciones, nosotros non apreciamos claramente que haya un uso especial del dominio público. Aquí non hai acera... Aquí eh, no hay um, posibilidad de plazas de aparcamiento para la generalidad de los ciudadanos y lo único que hace un señor es salir de su garaje directamente a la calzada. Pero entendemos eh, que existen serias dudas eh, para poder ampliar el supuesto de hecho de la ordenanza a este tipo, eh, a este tipo de, de viviendas. Sánchez Brunete tamén aproveitou para comentar o pleno ordinario celebrado ante a tarde. O Concellero Popular cree que se viviu unha nova sesión valeira de contido por parte do Goberno. E hoxe tamén puidemos escoitar as primeiras reaccións despois de que a xuiza Pilar de Lara decidirá ampliar as investigacións con respecto ao ex do PP e ex-xefe do gabinete de Gerardo Conde Roa, Ángel Espadas, os populares prefiren non pronunciarse sobre temas do pasado, mentres que o alcalde considera que se pon en riba da mesa a situación di irregular que se viviu no Concello nos últimos tempos. Non comento, comento autosudiciais ni investigacións sudiciais, non vou facer comentarios sobre iso porque, ademais, non sei se son cuestións que están incluso baixo secreto do sumario, pero que non teño nada que comentar. É unha etapa, en todo caso, eh absolutamente allea nos, eh, nos abrimos aquí unha nova etapa. Eu tive a sensación estos meses de que moitos fixeran tabula rasa, eh máis que mirar para adiante, miran para o máis alá. Eh respecto ao que pasou na última legislatura na na cidade e e bueno, este tipo de cuestións que teñen outros tempos e outras canles como eh, como son as xuiziiciais, moitas veces máis dilatadas no tempo do que deberan, pois pospoñen en riba da mesa eh, o que, de alguna maneira, todos e todas vos comprobaches na última legislatura, tamén os veciños e veciñas de Santiago, non? de que aquí, canto menos, se vive unha situación irregular. Volvemos falar hoxe das persoas sen teito e que un xulgado de Santiago ven de remitir a Fiscalía o caso concreto dun indixente na nosa cidade o considerar que a xunta non o atendeu adecuadamente. Un xulgado de Santiago cree que poderían existir responsabilidades penais do goberno galego pola falta de atención aos indixentes. O magistrado que investigou o caso vende remitir a fiscalía a situación dun senteito que precisa dun internamento nun centro de rehabilitación. O xuiz entende que non se pode xustificar a dilación de prazos nin a ausencia de solucións para esta persoa que sofre un trastorno da personalidade e dependencia das drogas e do alcohol. Foi a mesa de coordinación sobre a atención ao senteito creada polo Concello que levou este de casos tribunais. O alcalde asegura que se trata dun problema complexo que de manifesto a necesidade de colaboración entre as administracións. Eu a veces teño tido a sensación de que aquí se ten feito eh, política da mala eh, con situacións eh, de dramas persoais e con situacións que afectan a, a persoas e que se ten demandado solucións rápidas dende de a constancia de que non existían e cando ao final algunhas administracións son interpeladas demóstrase que non hai tampouco unha resposta integral a, a esta situación a nivel autonómico non? por lo tanto non teño tanto a sensación de que se nos dé razón senón que coloca o foco na complexidade e na necesidade de colaborar entre as administracións e tamén de, de que todos dotemos de recursos a resposta que hai á situación do sinteito. Segundo explicou o alcalde, a xunta ofreceulle a este indixente dúas prazas en xeriátricos que foron reseitadas pola propia persoa. O Concello, a través dos equipos de Rúa, leva meses detrás do caso e que este senteito tamén rexeitou as solucións dadas polo Concello. E cada vez que se achega o verán, a Academia Española de Dermatología pon en marcha unha campaña para tratar de prevenir. O cancro de pel. Oxe, o dermatólogo do Chus, Manuel Ginarte, estivo cos alumnos do Colexio Pío XII. Euromelanoma é unha campaña liderada por dermatólogos europeos. En Santiago, cada ano, nos meses previos ao verán, tamén se promoven iniciativas dirixidas a evitar o cancro de pel, especialmente o melanoma, que é o máis agresivo e o que máis mortes produce. Estas campañas son máis activas na derradeira semana do mes de xuño, pero xa comezaban hoxe cunha charla aos alumnos de primaria do Colexio Pío XII. O dermatólogo do Chus, Manuel Ginarte, era o encargado de explicarlle aos nenos os perigos despois Ponerse o sol en fotoprotección. El objetivo es, es, es doble. Uno, eh, informar sobre los hábitos de vida, sobre todo en relación con la exposición solar, que mm, permitan prevenir la aparición de un cáncer de piel en el futuro, con lo cual se hace hincapié en los niños, en el tema de la educación sanitaria, muy importante, para que adopten esas, esos hábitos de vida saludables. Y segundo, pues dar unas normas generales de cómo se puede detectar un melanoma. Un ¿eh? melanoma es un tumor. un cáncer de piel moi agresivo, en el que eh, el secreto está en diagnosticarlo en unha fase en el que se pueda curar. Cada ano fanse distintas actividades para informar e concienciar os cidadáns das lesións que o sol pode ocasionar na pel e ensinarles como previlas. Este ano a campaña centrarase sobre todo nos nenos e nos deportistas. Ya se lleva haciendo desde hace bastantes años, aunque cada año pues se hacen eh, acciones un poquito distintas. Este año nos estamos centrando un poquito más en los colegios, para, por el tema que acabo de decir, de, de insistir a los niños en la importancia de la fotoprotección, y en los deportistas eh, que hacen actividades al aire libre, porque también es un grupo de, de riesgo que estamos viendo que, que empiezan a tener problemas por, por estar muchas, muchas horas expuestos a, a la luz del sol. Durante a charla o dermatólogo do Chus mostroulle os alumnos do Pío 12 as manchas, úlceras ou cicatrices que poden aparecer na pel por unha exposición prolongada e inadecuada ao sol. Aprenderon tamén que ata mediados do século XX estar branco implicaba pertencer á clase alta e como ese concepto foi mudando, en actualidade todos buscamos estar morenos no verán. Durante a charla tamén visionaron un vídeo no que os propios alumnos explicaban como detectar os lunares perigosos. Falamos agora dunha proba deportiva de carácter solidario. Trátase da segunda edición da carreira e andaina pola esclerose múltiple. A asociación Compostela que organiza esta carreira pretende dar visibilidade a esta enfermidade e tamén recadar fondos a favor das persoas que sofren esta doenza. O domingo 29 de maio, a Asociación Compostelá de Esclerose Múltiple organiza unha dobre proba deportiva. Trátase dunha carreira e dunha andaina cuxo percorrido terá como escenario a Alameda e as súas inmediacións. O objetivo non é outro que concienciar sobre esta enfermidade e recadar fondos para que o colectivo poida seguir axudando as persoas que acoden a eles con esta doenza. Na nosa asociación pretenemos, pelexamos, para que os nosos socios afectados de esclerose múltiple podan desfrutar daqueles servicios que o permiten, que permitan millorar a súa calidade de vida. Co a organización desta carreira e andaina solidarias, pretendemos potenciar o coñecemento da esclerose múltiple e a sensibilidade cara a esta doenza de toda a poboación, así como ter recursos para lograr os nosos fins. A inscripción é de 5 euros e pode facerse na sede da Asociación en Salgueiriños ou na página web carreirasgalegas.com. Tamén existe o dorsal cero para aqueles que non participen pero queiran facer igualmente unha doazón económica. A prova contará cun padriño de excepción o televisivo Xosé Manuel Piñeiro. Os que facemos pantalla nas televisións ou facemos voz nas emisoras de radio, eu creo que temos a obriga de, de estar en, en determinadas causas. Si con elo conseguimos que, que se unen máis esforzos, que participen máis persoas, que colabore máis xente, pois bendito sea o noso traballo. Por aí o chándal ese, ese domingo, repito, de paseo, correr o, o susto, porque xa non está En idades, a carreira para todas as idades pretende ser ademais dunha proba deportiva, unha xornada lúdica. Non faltarán as medallas e os agasallos. O domingo obradoiro finaliza outra temporada máis na liga andesa e Faino sabendo que na campaña que ven seguirá militando na máxima categoría do baloncesto español ou conseguir a permanencia na pasada xornada. Despídense os de Moncho Fernández na súa casa, no multiosos de Sar e fan no Fronte ou Unicaja. O técnico falaba esta mañá de tranquilidade, pero non de relaxación. O domingo pasado, o río Natura Monbus Sobradoiro chegaba ás inmediacións do multiusos de SAR procedente de Andorra e co objetivo cumprido coa permanencia na ligandesa no seu haber. O domingo toca despedida da temporada e toca na casa. Moncho Fernández falaba esta mañana o Hotel Altamira de afrontar o partido con tranquilidade, pero non con relaxación, porque queren pechar a campaña da mellor maneira posible. Ojalá juguemos con a necesidade e a finalidade con a que jugamos en Andorra, non? que jugamos francamente bien. Yo lo que espero es que eh, seamos consecuentes con todo aquello que llevamos diciendo mucho tiempo, ¿no? Que queremos devolver a la afición todo el apoyo que nos ha dado, queremos devolverla a toda la gente que ha estado tan cerca de nosotros, y apoyándonos en los momentos más complicados, pues ese apoyo, ¿no? Y yo creo que la mejor forma de hacerlo es ser quienes somos, ser quienes somos es pelear y luchar y entregarnos una cosa es estar tranquilo y otra es estar relajado, lo que no podemos es estar relajados. Tenemos que estar tranquilos, hemos conseguido, pero yo creo que la mejor forma de homenajearnos y homenajear a la gente es, es darlo todo. ¿no? En fronte terán o Unicaja, equipo que xogará o playoff polo título, sobre ese se reservará para esa cita, Moncho Fernández agarda que non. Bueno, son, son cuestiones que habría que preguntarle a, a Joan Plaza, ¿no? porque los, las sabrá mejor que yo, pero conociendo al entrenador, su espíritu con haciendo la historia del club, yo creo que van a venir aquí a, a a terminar con esa excepcional segunda vuelta que han hecho, no yo creo que solo Madrid y Barça han hecho una mejor segunda vuelta que ellos, no, esto es un dato estadístico muy importante. Si yo estuviera en su lugar, lo que intentaría es llegar al play-off con las mejores sensaciones posibles, las mejores sensaciones son las intentar ganar y sentirte bien y ver que llegas con confianza ese esos enfrentamientos. Na rolda de hoxe tivo especial presenza Galicia Calidade, un dos apoios máis fortes cos que conta o club para seguir adiante co seu proxecto. A cita do domingo é ás doce e 30 da mañá. O Hostel dos Reis Católicos acollía onte a entrega do Premio Internacional de Investigación Oncolóxica Ramiro Carregal Fundación La Rosaleda. Este premio recaeu nesta ocasión no profesor Guido Croemer. O doutor desenvolve o seu labor investigador no Instituto de Oncoloxía Gustave Roussy de París. O premio dotado con 15.000 euros permitirá ao gañador continuar o seu traballo no ámbito da inmunoloxía e a bioloxía celular. Kroemer é autor de máis de 700 artigos nas revistas máis prestixosas do mundo e conta no seu haber con traballos moi valorados entre a comunidade científica tanto que o profesor é un dos investigadores máis citados no mundo do ámbito da biomedicina. A entrega tivo lugar nun acto solemne presidido polo xefe do Executivo Galego Alberto Núñez Feijó e o consellero de Sanidade Jesús Vázquez Almuiña. E imos xa como sempre con algunhas recomendacións para o seu tempo de lecer que xa extraemos na nosa xenda cultural. E inda que hoxe temos sol, parece que na fin de semana o tempo non vai acompañar, imos coñecer esas predicións da man de Meteo Galicia. Maña a sábado teremos ceos cubertos durante as primeiras horas do día e chuvias pola tarde que serán probables en toda a comunidade. As temperaturas mínimas non van ter cambios significativos e as máximas pola contra baixarán. O vento soprará moderado do suroeste. O domingo a xornada estará marcada pola inestabilidade atmosférica, con temperaturas baixas para a época do ano. Deste xeito, os ceos terán intervalos anubados e chubascos, sobre todo de mañá, e as temperaturas van descender en xeral. O vento soprará feble do oeste. O luns será un día de transición cunha borrasca chegándose polo Atlántico. Os ceos van permanecer anubados durante todo o día e as temperaturas mínimas non experimentarán cambios. As máximas, pola contra, ascenderán lixeiramente. O vento será moderado de componente leste. Maña sábado en Compostela menceremos con ceos anubados que darán paso a chubascos pola tarde. As temperaturas máximas e mínimas van descender moderadamente. O domingo as chubias serán constantes pola mañá, pero remitirán cara a tarde. As temperaturas máximas e mínimas baixarán lixeiramente. O luns agárdanos unha xornada nubada dende a mañá a noite. As temperaturas mínimas manteránse nos 8 graus e as máximas van a ascender ata os 21. O vento soprará feble de dirección variable. Ata aquí o noso repaso informativo desta xornada de Benres en Santiago. Volveremos con máis actualidade aquí nas novas no LUNS. Antes, na fin de semana, repasaremos as noticias máis destacadas dos últimos días no semanal Compostelán. Nos volvemos LUNS, que pasen boa fin de semana.